Son Horacio Rouco e preséntome de candidato do Partido Socialista en Palas de Rei. Eses 4 anos de gestión do goberno do Partido Popular en Palas de Rei, Palas non avanzou. E isto é o pior do que se lle pode decir a un alcalde. Xa que estamos nunha ruta milenaria, que é o Camiño de Santiago, e Palas non sabe aproveitar ben o potencial do Camiño de Santiago, pero non polos empresarios de Palas, que os empresarios de Palas, neste caso, a hostelería e as outras clases de empresarios, son boa xente, traballadores. Palas nestes momentos non ten empresas, ten uns empresarios, temos un polígono industrial pequeniño, pero esas empresas que temos en Palas son empresas xa que había en Palas. Entonces non se lle axuda a todas as empresas igual. Entonces Palas ten que ter un suelo industrial, Palas non temos aínda viviendas sociales. Non temos suelo industrial para que se veñan a asentar aquí empresas. Non temos incentivos para as empresas. Palas sigue como sigue sempre. Non sigue como sigue sempre, decreceu un pouco pola sencilla razón de que os outros pueblos avanzan e Palas non avanza, quere decir que retrocede. Entonces nós faremos un dos eixes da nosa campaña, un dos eixes dos nosos próximos 4 anos de goberno, vai ser a creación de puestos de traballo, traer empresas para Palas e que Palas teña un país con dinamismo, con futuro, igual que a potenciar os mínimos servicios esenciales. É un pueblo que ten moito futuro, como indica a señal esa, que teño as miñas espaldas que pon camiño. Eu parece-me que Palas, a partir do 22 de maio, collerá o camiño do progreso e o camiño do despeje, mirando un futuro con optimismo, pero tamén un futuro con claridade. Non vou estar sentado no sillón. Vou me dedicar a atraer empresas para Palas, a ter suelo industrial en Palas e a que Palas teña futuro. E despegaremos como hai que despegar o pueblo do interior de Galicia e coa axuda, como non, do ministro José Blanco.